Vale, pois eu son árbitra de full campo. Vou pasar. Eu empecé con 17 anos, o sea, era menor de idade. Esta é a miña terceira temporada de arbitro en segunda futgal. Por que empecé a arbitrar? Por que pensades? Pois o outro, que sería o reloxo para mirar o tempo que leva o partido. Por exemplo, nos partidos de pequeniños son 25 minutos cada parte, son dúas partes. 25? Sí. E despois, claro, e despois están os dos maiores, que son 40-45 cada parte. Vale, despois temos o silbato, que eu levo 2 para agarrar mellor. Si queres probar. Despois temos a moeda, que por exemplo para sortear. Por exemplo, dime, cara ou cruz? Vale, pois agora que sale o cara, entonces ti elixirías que campo queres ou si queres sacar un no. Entendestedes? Sí. Sí? Vale. Despois temos para anotar, por exemplo, neste partido quedan 3-3. E aquí están anotados os goles dun equipo e aquí os do outro. Despois anotamos tamén os cambios e o minuto no que se fan os cambios. Imagínate, se marcaste ti, que tes por detrás o número 9. Entón temos que poñer o 9 no minuto 10. Entón anotamos. E despois as tarjetas que irían aquí, que é o número do xogador, a que lle sacamos tarjeta, si é amarilla ou roja, o minuto e o motivo. Imagínate, o motivo por agarrar. Despois, isto, gardo con isto, porque estos son bolsillos. Faz así e metes así. ¿Por qué te pasó ahí en esta E despois non se ven. E a roja meto aquí. Para poder diferenciar en que bolsillo teño amarilla e en que bolsillo teño roja. ¿Qué pasó ahí?